Moi boa tarde. Hoxe, como vos anunciaba no Mundo de Pilar Aimara, imos falar de pesca e da Unión Europea. Hoxe comigo está Torcuato Teixeira Valoria, que é ex-secretario xeral de Pesca Galicia e agora é asesor xurídico da Federación Nacional de Pescadores. Boa tarde, Torcuato. Hola, boa tarde, Pilar. Bueno, o primeiro que che vou preguntar é que o que está pasando na Unión Europea, porque chegaron unhas noticias que son moi preocupantes, na que a Comisión Europea anuncia un veto á pesca de fondo en 87, se non anotei mal, 87 caladoiros do espacio comunitario. E claro, como nos afecta todo eso, non? Como se chega a este punto? Que é exactamente o que está acontecendo? Que é o que se decide por parte da Comisión Europea e por qué? Sí, bueno, chegamos a este punto en base que hai un reglamento comunitario, un regulamento que se aprobou no ano 2015, que é o regulamento que chaman de aguas profundas, que establecía precisamente que a Comisión de Pesca tiña que establecer zonas de protección dos ecosistemas mariños vulnerables que houvese, o que se presumía que podía haber, en base, eso sí, a mellor información científica, non? E para eso se lle daba poderes de execución á propia Comisión de Pesca, prescindindo do que sería un procedimento ordinario onde os propios estados tamén teñen moito que dicir e o propio Parlamento Europeo, non? Xa no seu momento o sector foi moi crítico porque darlle poderes unilaterais á Comisión de Pesca e poderes de execución tan importantes como estes, xa víamos que era un perigo. Era un perigo porque, por o xeral, a Comisión de Pesca, os exemplos que temos de xestión pesqueira solen ser bastante desastrosos. Entón, como nos ofrece igual confianza como xestores, darlle prerrogativas e darlle ese tipo de posibilidades a Comisión de Pesca, xa no ano 2015 o vimos como moi perigoso. E, efectivamente, a Comisión de Pesca xa este ano, presionada moitísimo, sobre todo por unha coalición de ONGs medioambientalistas que están facendo moita forza para que se adoten decisións deste tipo nas aguas da Unión Europea, pois finalmente por parte da Comisión se considerou, en base a un informe científico que ofrecía moitísimas dúbidas, o propio informe científico de ICES xa decía que tiña moitas dúbidas sobre se realmente aí había zonas a protexer e, además, tiña moitas dúbidas sobre as decisións a adoptar ao respecto. Pero, cando un ten ganas de facer algo, neste caso a Comisión de Pesca, tiña ganas de pechar zonas na actividade pesqueira, colleu ese informe de ICES, que xa eles mesmos decían que había dúbidas ao respecto sobre o seu informe, e o aplicou do xeito que máis dano podía producir ao sector pesqueiro. Non valorou outras alternativas, sino que valorou aquela alternativa que máis dano podía producir ao sector pesqueiro. Entón, claro, prohibir sin base científica sólida, con datos do ano 2009-2011 en canto ao que se chama pegada dos buques de arrastre, sin ningún dato sobre a pegada do resto das artes. E prescindindo da información que os propios estados, neste caso o Estado español, estaba lle dando actualizada do ano 2021 en base a un estudio que a propia Comisión de Pesca financiou para cartografiar os fondos e para estudiar a pegada das diferentes artes, obedece solo a unha mala fe, unha vez máis, por parte dos xestores que temos na Unión Europea, que eu digo sempre que podo, a pesca estórballes e coa excusa, cando non é de ecosistemas mariños vulnerables, é un reglamento de control draconiano, cando non é un reglamento de control é darlle vía libre ás enerxías renovables no mar, etc., pois con diferentes excusas vai pouco a pouco laminando o sector pesqueiro europeo, sobre todo o galego, e é un tiro que se pega a Unión Europea no pé, que nos pegamos todos, porque non podes prescindir de un sector primario tan esencial e tan estratégico como é a pesca, que en día pesca falaríamos da agricultura ou da gandería, pero neste caso a pesca como un sector fundamental que provee de proteína animal de moi baixa pegada de CO2,
pois, home, encima, eu sempre digo o mesmo, xa non é que cando ti extraes esa proteína animal tiñas unha pegada de CO2 escasa, sino que, ademais, estás acreditado que o peixe é un alimento moi nutritivo para moitas cousas e moi recomendable, non, para a ciudadanía. E prescindir deso, limitar eso, é un erro estratégico monumental, non? Agora estamos vendo os erros que hubo Alemania cando apostou polo gasoduto ruso, non? Que parece ser que xa había, non estaba tanto, pero xa había daquela xente que lle dicía, ollo, que esta aposta pode traer os seus problemas. Bueno, pois aquí estamos só apostando por ir socavando pouco a pouco o sector pesqueiro e cando nos demos conta, a nosa soberanía alimentaria vai estar en perigo. Vai estar en perigo porque non vamos ter capacidade de suministrar a población europea este tipo de alimento. Do cal xa somos deficitarios, ademais. Xa temos que traer moito peixe de fora, pero a este ritmo vamos ser totalmente deficitarios. Torcuato, chama moito a atención porque este veto ou esta aplicación normativa entra en vigor dentro de 20 días. Eu me pregunto como isto non se pudo parar antes ou non se pudo negociar de outra forma. Que fallou? Fallou a negociación entre Estados? Fallou a presión do sector? Que foi o que fallou? E despois outra pregunta que me fago, porque eu vexo como en Reino Unido o sector pesqueiro era claramente euroescéptico, precisamente por este tipo de decisións antipopulares. Entonces, vexo que, claro, que agora eles van a estar, non están tan ben como pensaban, pero si van a estar noutra situación de, digamos, privilexio, pode ser, non? A hora de tomar, a hora de faenar, a hora de negociar e demais, creo que entramos noutro proceso completamente distinto, outro panorama completamente distinto. Isto claramente non favorece a Comunidade Europea, pero os estados e os gobernos non están tomándose todo en serio que deberían o sector pesqueiro, un sector fundamental, non? Sí, eu creo que aquí é un fracaso de todos, non? Tanto dos Estados. É certo que España votou, houve unha votación que non era preceptiva, pero que hai que facela aos Estados sobre este acto de execución e España e Irlanda en concreto votaron en contra. Un montón de Estados estiveron e prácticamente houve moi poquinhos votos a favor. Teña moi poquinho fundamento político en relación ao apoio dos Estados este acto de execución. Entón, tendo en conta que eu non sei con quen falaba o outro día, pero imaginamos que a Comisión Europea adopta unha decisión tan draconiana e tan brutal como esta en relación, por exemplo, á industria do acero, por poñer un exemplo. E iba a adoptar esa decisión en contra do parecer da Alemanha. Ciencia ficción, imposible, é evidente, non? Políticamente non se pode adoptar decisións en que che den esa posibilidade en contra dos intereses non só dun sector determinado, sino de países que son potencia, neste caso España, en materia pesqueira, é unha potencia e non podes tomar unha decisión en contra da principal potencia pesqueira da Unión Europea. Sin embargo, a Comisión de Pesca a adopta, non? A adopta e incluso se van a gloria desa decisión, non? En contra non só do sector, sino de estados tan importantes en materia de pesca como o Estado español. O sector fai presión dentro das súas limitacións, que son bastantes, porque, ainda que moitas veces se di que a pesca ten un moneguei moi potente e, bueno, que influimos moitísimo en Bruselas, é unha falacia. En realidade, a pesca só ten a 3 persoas traballando en Bruselas que fan unha gran labor a través de Europeix, o lobby que temos, non hai máis lobby, non? Eso comparado co traballo e cos recursos que teñen múltiples ONGs que están todos os días prácticamente no edificio da Comisión de Pesca coméndolle a orella a directores, ao comisario, etc., pues, bueno, non ten nada que ver, non? Entonces, bueno, o sector, evidentemente, ten a súa parte de culpa, porque, bueno, non temos unha capacidade de influencia que deberíamos ter. Os estados, sobre todo España, sendo a primeira potencia pesquera, pues ten tamén a súa parte de culpa. Galicia, como comunidade autónoma máis importante en materia pesquera, tamén ten a súa parte de culpa. E agora o que nos queda é, sobre todo, presión política, porque isto non deixa de ser unha decisión política. A visten
como algo científico, como algo de loita contra o cambio climático e outras chorradas máis que non teñen ningún tipo de justificación, pero isto non deixa de ser unha decisión política e hai unha tendencia na Comisión de Pesca que xa desde hai moitos anos, non é de agora, e que tratan de ir pouco a pouco socavando económica e socialmente a este sector e a verdade é que non só económica e socialmente, porque en canto a moral que ten a xente que se dedica a esta actividade nos portos, pois está baixo mínimos, non? De feito, casi todo o mundo xa nestes momentos xa non pensa en futuro, en mellorar a súa embarcación, ter máis cotas, senón o que pensa é que lle den, por favor, unha salida ao seu barco, que saia unha orden de desguaces e poda desguazar o seu buque e olvidarse desta pesadela que é estar xestionados por uns talibáns, que son os talibáns que temos na Comisión de Pesca da Unión Europea. É dicir, están incluso actuando en contra do propio Tratado da Unión Europea, que di claramente que ten que garantizar aos ciudadanos da Unión Europea alimentos. É dicir, non se poden tomar decisións que poñas en peligro o suministro de alimentos aos ciudadanos da Unión Europea e están tamén poñendo en peligro ese suministro de alimentos. Falamos moitas veces da soberanía enerxética, que evidentemente é importante, pero é tan importante ou máis a soberanía alimentaria. E este tipo de políticas van contra a soberanía alimentaria da Unión Europea. Entón, agora só queda eso, queda presión política e queda contestación social. Non hai nada irreversible, ainda que xa está publicado, publicouse precisamente no día de hoxe no Diario Oficial da Unión Europea, por lo tanto, vamos ver hasta onde somos capaces, aparte do tema xurídico. Creo que xurídicamente non contar con un informe de impacto socioeconómico do órgano principal que ten a Comisión de Pesca, que é o Comité Consultivo e Económico da Pesca, non se contou co seu informe de impacto socioeconómico e tomar decisións deste calibre sin un informe de impacto socioeconómico, seguramente que xurídicamente se podrá tamén recurrir de alguma maneira, aparte de ir a propia esencia do Tratado Funcional da Unión Europea, que ten que garantizar a produción de alimentos, e isto choca tamén con esa garantía, aparte de temas de proporcionalidade, etc. E aí sí tamén se vai facer un estudio xurídico. E aí temos que alabar, neste caso, o que está facendo a Xunta de Galicia, porque xa ten un grupo de traballo constituído, e, por si acontecía isto, poñer en marcha xa dictamen de carácter xurídico para levar isto ante o Tribunal de Xusticia da Unión Europea e ver pasa que, bueno, xurídicamente xa sabemos que todo é discutible, por suposto, pero unha sentencia sobre un acto de execución igual temos que esperar 2, 3 ou 4 anos. Mientras tanto, vai ser moi difícil que se suspenda o acto de execución. Habría que intentarlo, que se suspendera mientras tanto, dependiente de sentencia, pero vai ser difícil e, mientras tanto, o sector pesqueiro vai notar que amplias zonas de traballo que antes tiñan, pois agora son restringidas e iso conleva afectación directa a 200 buques, directa e indirecta a mellor a casi 1000. Porque, bueno, non é que xa un buque non poda traballar nunha zona determinada, sino que ese buque vai ter que ir a outra zona a traballar, e co cual vai aumentar o esforzo pesqueiro noutras zonas onde están xa outros buques, co cual baixarán os rendimentos, e non só eso, baixarán os rendimentos e habrá incluso un peligro de carácter medioambiental ou aumentar o esforzo sobre unhas zonas determinadas onde había un esforzo A e agora vai haber 3A, non? Entonces, bueno, é un despropósito, Pilar, total e absoluto, e lamentablemente non nos sorprende, e é unha máis das que nos ten feito a Comisión de Pesca, e ti dicías que, claro, os pescadores británicos efectivamente están por o xeral contentos, foron tamén os que máis empurraron para que o Brexit se saíra adiante, e agora, evidentemente, están vendo que estar dentro da política pesquera común é un risco para a pesca. Estar fora da política pesquera común case é un privilexio. Moitos pescadores ahora, sobre todo galegos e tamén de outras partes de España, estánse plantexando se ten algún sentido estar na política pesquera común, tendo en conta que o único que fan desde Bruselas é unha xestión pensada única e exclusivamente no medio ambiente, que é importante, por suposto, pero que prescinde totalmente dos impactos económicos, sociais, de tipo cultural, todo o que se move alrededor de pesca, que é algo máis que o tema biolóxico. Entón, bueno, non sei que vai pasar, pero, desde logo, eu creo que esta vez vai haber movimentos de carácter social e político importantes. Torcuato, eu quería comentarche precisamente por esta cuestión ecoloxista e demais,
porque a maior parte da pesca que está, o sector que está máis afectado é o tema do arrastre, non? Que ten mala fama en xeral, pois, precisamente por esas campañas, nos falan pois eso, do cambio climático, da falta de respeto dos pescadores á hora de faenar, pero por outra parte, non se nos está falando deses macroproxectos de enerxía eólica mariña, desas perforacións en búsqueda de petróleo en zonas tradicionalmente de pesca, como é a zona de Rocol ou a zona Atlántico Norte. É dicir, aquí hai outros intereses por fondo, non? Eu entendo. Se nos está presentando isto como algo ecolóxico cando realmente hai outro tipo de intereses por baixo, realmente o arrastre é tan devastador como non lo queren facer pensar, e que pasa que non hai controles. Podes nos explicar un pouquiño sobre isto? Porque cando eu comparto algo no meu blog, na miña página do Mundo de Pilar Aimara, xurden estas cuestións e me dicen, no, é que o arrastre é terrible, non? Entonces, claro, sí, é normal, porque a verdade é que a zona que ten a arte de arrastre, as campañas que se teñen feito, e moitas veces con falacias, e extrapolando casos concretos a norma de carácter xeral, non todos os arrastres son iguais, e calquera arte, non só o arrastre, o palanque, o volanta, se se emprega ben, é unha boa arte. Se se emprega mal, sea o arrastre, sea o palanque, sea a volanta, sea o rasco, é unha mala arte. E cando digo que se emprega ben, que quere dicir? O arrastre, por exemplo, nas aguas da Unión Europea é a arte máis regulada. Está regulado hasta máis mínimo detalle para que o seu impacto, non vamos a decir que non causa impacto, causa impacto porque é unha arte que arrastra. Entón, está regulado para que o seu impacto sexa mínimo, para que as súas zonas de traballo sean nas zonas onde menos daño se pode producir. Non vamos a decir que non produce ningún daño, porque hai que pescar e tens que arrastrar, pero onde menos daño se pode producir, e está, insisto, moi regulado, e polo xeral o que acontece é que outros países e noutras zonas, falamos, por exemplo, de superarrastreiros chinos, rusos incluso, que traballan, bueno, a veces incluso se meten en caladeros africanos e arrasan con todo, non gardan ninguna norma, nin teñen ningún escrúpulo, incluso levan a veces, sobre todo, arrastreiros chinos ou de Singapur, tripulacións en condicións de esclavitude. Nada ten que ver ese arrastre que se fai fora das aguas da Unión Europea co arrastre que se fai nas aguas da Unión Europea ou arrastre que se fai por barcos que están regulados por normativa da Unión Europea. Porque son normativas, insisto, moi estritas e polo xeral, todos os armadores de arrastre son os primeiros que están convencidos de que utilizar ben a súa arte garanticelles o futuro a eles e os que veñan diante, non? E se destrozas un hábitat, se destrozas o medio ambiente, pois evidentemente non vais ter futuro. E a prova máis evidente de que o arrastre non é tan prexudicial como nos lo queren facer ver é que nas zonas onde leva anos e anos traballando o arrastre hai unha gran riqueza en biodiversidade e se sigue ali traballando con uns moi bons rendimentos. Esa é unha prova evidente de que, efectivamente, a arte ben regulada e ben traballada é compatible co mantemento da biodiversidade e ca riqueza medioambiental. Non? E esa é a prova máis fundamental de que esta arte. Que pasa? Que, como ti ben dicías, e eu noteino, incluso en informes de promotores de parques eólicos mariños, que, de alguma maneira, defendían incluso que un parque eólico mariño o que iba a facer é unha zona de reserva que iba a prohibir que a frota de arrastre pudese traballar nesa zona e nos alrededores e, polo tanto, incluso outras artes iban ter un beneficio, porque expulsamos a artes de arrastre das zonas onde están os polígonos de eólica mariña e nas súas zonas de protección. E cando un lee, ademais, informes deste tipo de industrias, destes promotores, sempre falan do mesmo. Con nós desaparecerá o arrastre. O arrastre non causará problemas nin ao medio ambiente nin a outras artes, cando aquí, nas aguas da Unión Europea, non existe ningún tipo de problema de convivencia do arrastre con outras artes. Cada un ten as súas zonas de traballo, cada un sabe onde ten que traballar e cada un vai ás súas especies. O arrastre pesca unhas especies que cigala ou lenguado ou rape que outras artes non poden capturar. Entón, é todo perfectamente compatible e, insisto, hai unhas campañas mediáticas moi ben organizadas, moi ben planificadas, que demonizan esta arte con carácter xeral, independentemente de que sea unha arte regulada ou non regulada, ou sea unha arte
ben traballada ou non ben traballada, non? E hai intereses, por suposto, eu teño claro, hai moitísimos intereses en que non só o arrastre, sino en xeral a pesca en aguas da Unión Europea vai a ser mermando porque a minería de fondo mariño, agora os polinos de eólica mariña que están planteando abarcar grandes zonas de zonas pesqueiras para poñer ali esos polígonos son incompatibles con ter unha flota importante en aguas da Unión Europea. E a propia Unión Europea, o subconsciente non, o consciente, cando fixo no 2018 a súa proposta de reglamento de modificación do reglamento de control, é curioso que cando falaba de protexer, no seu caso, ecosistemas mariños vulnerables ou zonas onde hai hábitats sensibles e que necesitan protección, e dicía que en ese caso se podían establecer vedas ou outras medidas de protección para proteger esos ecosistemas ou esas zonas biológicamente moi ricas e que necesitaran protección. Sin embargo, non dicía nada no reglamento de control de que tamén había que protexelas da minería submarina ou de outro tipo de industrias que se poden desarrollar no mar. Iso dicía o propio borrador do reglamento de control. Tuvo que ser o sector pesquero que dixera, non, oiga usted, se aparecen zonas sensibles e que sea necesario tomar medidas en relación á pesca, por favor, tomemos tamén as medidas en relación a outras actividades industriais que tamén lle poden afectar. Isto o que dicía o propio sector pesqueiro á propia Comisión Europea, non? Entón, bueno, danos unha idea de cales son os derroteiros por onde van estas cousas, non? E nada é inocente. E, dende logo, estaría moi contentos moitas industrias de ver o mar cada vez máis liberado de pescadores. E iso é a triste realidade. A triste realidade, dende logo, un perigo para a alimentación básica, non? Porque está claro que o peixe é unha alimentación básica. Desde logo encarecería tamén moitísimo o poder chegar á cidadanía europea, co cual parece que nos estamos pegando tiros nos pés. Torcuato Teixeira, moitísimas grazas. Seguiremos en contacto, se che parece, porque, bueno, seguirei, vexo que hai iniciativas a nivel político xa, vai haber reunións co comisario de pesca, ou polo menos están pedindo, están os gobernos movéndose, supoño que o sector pesqueiro tamén se vai mover, o sea que estaremos en contacto para que nos contedes como vai isto, vale? Moitísimas gracias, Torcuato. Gracias, Pilar. Hasta logo. Hasta vernos.